Outro día facíamonos eco do inicio dunha nova edición do programa Cinema en Curso no Instituto Valdoasma cunha visita ao Miradoiro de Líncora. E esta semana os rapaces deste centro, un dos 4 galegos incluídos nesta iniciativa que enmarca centros de varias partes do mundo, continúan a súa aprendizaxe. E fano da man da cineasta vasca Ione Camborda, co-guionista do filme Os Fenómenos que se estreará nos vindeiros días en España. Unha produción con reparto de luxo encabezada por Luis Tosar e Lola Dueñas e rodada en boa parte en Galicia, onde Camborda xa ten realizado varios traballos. Tiven a sorte de poder tamén eu participar, non, como profesora ou como cineasta, en realidade, deste proxecto que se presenta en moitos colexios con un proxecto e só elixen en Galicia por agora 4. Creo que, bueno, todos tivemos a sorte porque a pedagogía que propón Cinema en Curso é unha pedagogía baseada nunha calidade fílmica, en autores bueno, pois que con sensibilidade, con poética, que se alonxa moito do cine que normalmente os rapaces están acostumados a ver. Eso é importante, non? Que un pouco mudar un pouco a mirada para que se sensibilicen e poder explorar co cine pois o seu entorno, non? Eles, por exemplo, están moi interesados en gravar viñedos e iso lles leva moito a paisaxe, están investigando moito no seu paisaxe, non? Na súa terra, tamén nos retratos da xente traballando, da xente maior, son como liñas que traballamos moito e que sensibilizan un pouco, non, aos nenos. Esta semana chegáronse a captar imaxes en diversas localizacións e traballaron na súa análise. Tamén traballamos con fragmentos de autores bueno, xa consagrados que nos poden dar algunhas ideas, analizamos moito as imaxes. Despois estivemos grabando hoxe o retrato. Entón, o retrato é oficio, eleximos unha persoa con un oficio e retratámoslle nese oficio coas súas ferramentas, bueno, no seu día a día. E había que tomar moitísimas decisiones, traballamos en grupos pequenos, un pouco como tomar cada decisión, onde pos a cámara, como tratas a persoa, onde mira a persoa. Detectas interese nos rapaces pois por aprender neste senso, na liña un pouco pois da calidade, ou non sei se hai un pouco de todo. Sí, por suposto, ao principio sempre, bueno, xe era o primeiro día, non, bueno, de eu como cineasta aquí. Ao principio había máis timidez, pero enseguida, sobre todo cando empezaba a traballar en grupos máis pequenos, enseguida se ha visto a xente máis involucrada e ves que empezan a interesarlle, no? Que atopan como un lugar de creatividade ali enseguida e que se lles gusta, no? Se apaixonan un pouco co que fan. Camborda falounos tamén dos seus actuais proxectos e da eminente estrea dos Fenómenos, un salientable percorrido en distintos festivais. Xa estivo en 12 ou 15 festivais e agora pois lle toca estrearse en as sales comerciais. Bueno, estamos aí expectantes. E despois, bueno, pois como guionista, estou preparando a miña primeira peli como directora, escenógrafa de algunhas películas que se puideron ver tamén por aquí perto, como Encallados. Bueno, un pouco tamén como multifacética, no sentido de que non é un perfil moi concreto, gustame pasar un pouco de especialidade en especialidade. Unha experiencia que se lle trasladará aos alumnos en distintas sesións coa cineasta ao longo do curso. Hai moita xente que antes tamén o facía, pero xeneracionalmente si é verdade que agora como que todos estamos como máis preparados para facer todo a fase dos proxectos, non? Dende o montaxe, a grabación, o sea, sabemos como dominar casi todas as partes. En xaneiro, os participantes de Cinema en Curso participarán dun novo encontro con esta profesional. Toda unha fortuna aprendizaxe de primeira man.